Eu son Marta Lombao Gómez, son de aquí de Carral, aquí ao ladiño do restaurante Paciana, que é o negocio que rexentamos miña irmá, miña nai e eu. Que nos quedara este negocio de nosos pais é unha cousa maravillosa, claro, porque era un negocio que quedaba andando e só quedou traballar, que foi unha das maiores cousas que nos inculcaron sempre desde pequenas. Traballar e ser perseverantes no traballo e no esforzo, e todo ten a súa recompensa. Chámame Raquel Lombao Gómez, vivo en Begonte, na parroquia de Don Albai, e teño un negocio, o cal rexento con miña nai e miña irmá, que se chama o Restaurante Paciana. Para nós este negocio é un legado bastante grande, o que tomamos con moita afección, porque eu admiro moitísimo a meus pais, sobre todo a miña nai, por ter esa forza e esa voluntad que tuvo para axudarnos a retomar outra vez o negocio e a seguir as riendas del como eles o levaban. Nosa mai para nós é un pilar fundamental, sobre todo para esta empresa, porque ela non quere parar de traballar e quere seguir tirando do carro e representa para nós todo. É unha muller que tuvo unha fortaleza sempre grandísima, era continuar un negocio de meu pai, pero era sobre as nosas riendas logo. Ela axudounos bastante, é unha muller que eu admiro polo forte que é en tomar as decisións e en tirar pa diante. Pois traballar con unha irmá, unha das mellores cousas que ten é que podemos criar aquí os nosos fillos e en calquer momento tes que faltar e sempre sabes que está a outras. É unha maravilla traballar as dúas xuntas. Levámoslo bastante ben, tanto laboral como familiar, como tema amistad. Sabemos separar moi ben o tema familia e o tema negocio. Se negocio, negocio, se familia, é familia. Sí, é verdad que é un pilar bastante fundamental no negocio para min, porque se non é por ela, sí que o mellor me costaría un pouco máis levar o negocio como levamos. Unha parte esencial do meu traballo considero que é a preparación toda que leva a comida, para que todo estea preparado a unha do mediodía para a xente cando chega a comer, pois eso, preparar as verduras, preparar salsas, preparar tal, todo eso que leva moitísimo traballo que a xente non ve, que pensan que estamos aquí solo de un a 4 traballando, pero é moito traballo que conleva isto detrás. Unha das cousas máis fundamentales neste traballo é que realmente a clientela non ve é ter esa capacidade de idear un menú diferente cada día. Sí que penso que nesta sociedade o traballo da muller está valorado, porque nosoutras, de feito, somos unha empresa que está solo levada por mulleres e a xente valóranos e quérenos e nunca nos sentimos menospreciadas por naide ni nada de nada. Sí que é verdad que hai mulleres que non están valoradas en outros traballos, como a nós, pero eu creo que pouco a pouco vai a ser minoría. Se teño que dar un consello ás mulleres que queren emprender un negocio ou seguir unha empresa familiar, eu dígolles que escoiten o seu corazón e que se queren chegar a algún propósito, que loiten por el e que conseguirán. Que teñan moita forza, moita vontade e que luchen porque sí se pode, non por ser un negocio rexentado por mulleres, sexa xuzgado. Penso que o 8 de marzo é un día para recoñecer o traballo da muller e recoñecer o traballo de todos os homes que nos apoian as mulleres. Para min o 8 de marzo sí é un día necesario, pero tamén era moito mellor que non fixera falta que tuveramos un día asignado para a muller traballadora. O tema da conciliación familiar, claro, eu cando tuve os meus 2 nenos que teño, tiña un traballo a turnos, entonces eu deixei o meu traballo e viñen para o negocio familiar, porque aquí sí que é verdad que tiña ese horario un pouco máis flexible de faltar cando necesitaba ou vir un pouco máis tarde. Conciliar no negocio como autónoma é un pouco complicado, non? Porque, inda que tes a facilidade de ser autónoma, tamén tes o complicado de que tú tes que estar ao 100% no negocio e non estás ao 100% con elas tampouco, non? Debería de haber un pouco máis, dar un poquinho máis de facilidade ás familias para poder conciliar cos nenos, señas empleado ou señas autónomo. Creo que a xente nova ten moito camiño por recorrer. Teñen tantas oportunidades como tuvemos os demais, pero teñen que loitar por elas. Para as miñas fillas, sí me gustaría que puideran evolucionar, que non tuveran nada que lles cortara o camiño nin as ilusións
como o mellor hoxe en día hai en algún momento. De todo este camiño que levo percorrido, do que máis orgullosa estou é de haber criado os meus fillos con valores de xente traballadora, de haber seguido con este negocio adiante como estaba funcionando e de dar o mellor de nós. Co que máis me sinto orgullosa é de ter a forza e a vontade que tuven de poder levar este negocio, coller as riendas, co apoio de miña irmá. Pois ao ver este vídeo, eu quero que a xente sinta que hai que seguir apoiando as mulleres que queren emprender, as mulleres que queren seguir traballando, cuidando dos seus nenos e facendo por esta vida. Gustaríame que a xente ao ver este vídeo soupera valorar que non por ser muller se ten menos posibilidades de poder levar un negocio ben e de poder sacalo adiante. Porque hai xente que, solo por ser un negocio rexentado por mulleres, somos xulgadas.